comezou ben os primeiros minutos, pero a Arousa conseguiu reaccionar ben, e a verdade é que puso en moitos apuros o equipo pontevedrés. Eu estou de acordo, eu creo que hoxe foi un partido de unha categoría máis superior por parte dos dous. O Arousa plantexou moi ben o partido, supo estar metido casi todo o tempo, incluso perdendo despois. O Pontevedra, bueno, pois xa empeza a coller galos na categoría e vai a estar aí arriba. Sí, de feito xa está primeiro clasificado, despois do empate que se producía no outro gran encontro da xornada entre o Cerceda e o Choco. Estamos a ver o primeiro gol do encontro, como se adiantaba no marcador o Arousa con ese gol de Javi Pazos no minuto 19. E como decíamos antes, logo deses primeiros minutos nos que Pontevedra quería impoñer a súa lei, o Arousa refíxose moi ben e foi superior ao resto do primeiro tempo, incluso gozou de máis oportunidades para aumentar esa renda no marcador. Pontevedra pasaba moi mal nestes minutos, de feito, bueno, Arousa está moi ben clasificado tamén, era un partido no que había moita expectación por ver que podían facer os dous equipos. Estamos a ver como foi unha especie de milagre que o Arousa non marcara máis goles desde o primeiro tempo. Home, se nos fiamos polas ocasións de gol, está claro que tivemos 4 ou 5 do Arousa antes de ver o gol do Pontevedra. Despois cambiou a cousa na segunda metade e chegaron os goles do Pontevedra. Aquí, Capi marca no minuto 62, que ves aquí onde se nota equipos que poden ou teñen a posibilidade de prepararse máis fisicamente, non, Tito? Bueno, non creo que a preparación do Arousa pois poda diferir moitísimo do Pontevedra, non? Ademais, coñezo como traballan ali e creo que en ese sentido están ao mesmo nivel. Posiblemente sí que pode pesar máis pois a entidade dos xogadores, porque cando a Arousa tivo a opción de meter o segundo non o fixo, e logo sí que o Pontevedra, se lle das dúas opcións, que a calidade que ten na plantilla, pois posiblemente te levanta o partido. Jorge Rodríguez foi autor dese segundo definitivo tanto a prol do Pontevedra nesta vitoria ante o Arousa. Si perdonas y regalas, pues entonces pagas. Yo creo que tuteamos al Pontevedra. Es mi punto de vista. Sobre todo tuvimos muchas ocasiones. Yo creo que fuimos el equipo que pasó por Pasarón que tuvo más ocasiones de gol. A vitória foi moi sofrida. Para min, dos 5 partidos que levo aquí, foi o peor. Foi o peor de todos, dos 5. O mellor de todo isto é que gañamos a base de moitísima coraxe,